Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina curta, intensa, pero chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu guíote. Comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo. Moitísimas gracias por acompañarnos. Eu, como sempre, moi ben acompañado. Como estamos? Moi ben. Con ganías de comezar? Sí. E vos na casa tamén? Pois imos alá. As comidas destas datas son copiosas a doer. Seres galego, eu creo que ainda un pouquiño máis. Cómese, ao meu parecer, demasiado, porque a min gustame comer ben, é moito, pero un día, pero ben o 24, 25, 31 ou un... Pois ás veces sí que parece un desafío, porque hai tanta comida, afortunadamente, moita máis da que precisamos. De feito, o día seguinte xa sabemos o que hai, que é o que sobra do día anterior. Penso que isto é tradición de todos os galegos. Imos con mobilidade articular, ao lado, a outro. Arriba e abaixo, movendo o pescozo. Imos ir agora cos brazos aí, dibuixando círculos. Bueno, que sempre estamos a falar de o que nos gusta comer, sobre todo nestas datas, pero teño unha curiosidade. Que é o que menos vos gusta comer? O sea, o que sobra nas mesas nestas datas? Mazapáns. Cambiamos. Para min os mazapáns sobran e despois Estaba contigo. sei que me vai odiar a mitade da xente, sobre todo canto máis maior tamén, pero non quero saber nada, nin das pasas, nin dos cintura. figos, nin de É que nada. eu penso que eso quedou un poquinho xa como anticuado, non? Por así dicirlo. Non sei por qué, eu sempre tamén na miña casa, desde pequeno, temos eso e realmente non o comemos, sempre queda aí, sempre Miña sobra. abuela, as miñas abuelas devorábanos todos, como se houbera. Eu, bueno, os orellóns aínda, pero nada, o Como se resto fora algo nada. mellor, non? Cambiamos. E as uvas en fin de ano tamén sobran. Hai que cambiarlos por la... Iba a dicir... Bueno, a xente cambia por outras cosas. Gusanitos. Gominolas. Sí, A mí, claro. pareceme ben. Eu as uvas nunca as dou comido todas, vou a meu ritmo, que se adapta o reloxo a min. E as perlas esas de que son Ai, sí, como xuntamos pernas. blanquitas, Ai, esas que non sei son- que Sí, como lle chaman a- Que é todo azúcar, que ten un cacahuete no medio. Sí, non sei o que teñen, non sei- pero están Sí. fatalíticas. En na miña casa deses tamén hai, ahora non me sabe o nome, e vai me matar miña nai. Cambia, vai dicir, é "Verdad?". como tamén o das cestas, non? Pistóns, O que ven nas cestas moitas veces son moitas cousas que quedan aí latadas e non se lo comer, como os melocotóns e estas cousas sin... Homos melocotón. Eu non o como, polo menos, Estou contigo, eu tampouco. Mira, a min antes os Pulsos melocotóns nocellos. tampouco me facían gracia, pero ahora facemos os recheos, están riquísimos. Dentro. Recheos. Sí. De que de... Mira, colles o melocotón e Cambiamos. cortamos un pouco por baixo, porque senón escapache do plato, que fuxun, sales disparado. Dentro. Despois faz un mejonje con palitos de cangrexo, con atún, con aceitunas. Ahora síguenos contando, Estrella, aí o menú. Bueno, a mí de todo lo que se pon tradicionalmente polo Nadal, o que menos me gusta é o mazapán. Odio as uvas en fin de ano. Non teñen sentido ningún eso. Ten tradición de fai anos e bla, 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 pero xa, pa que vas comprar uvas? Pero tamén teño que dicir que cando se vai acabando demais, tamén se vai o mazapán, porque somos lambotona. E imos ahora, comezamos con marcha. Mentes, Estrelliña, vámonos contando e a ver como se fan os melocotóns. E desde que tes todo eso picado, envólvelo con mayonesa e pos polo riba no oco do melocotón, está riquísimo. Mayonesa no melocotón? Sí, foi a mesma cara que me quedou a mí. Non sei, esperaba que me dixeras de nata ou algo así, pero mayonesa, verdad? Que Pois eu non... aposto Bueno. que está bo. Pois a tú, Imos un poquinho máis de ritmo, aí uns 45 segundiños. Ni nada, tamén é verdade que porque non son de doce, son de salgado. E chegar o entroido, miña nai. As filloas. Miña nai. Entro cocido, as Veña, filloas, ahora, as lateral, orellas. abrindo, aí, eso é. Que preferides, os doces do Nadal ou os do entroido? Os do entroido, eu os do Entroido forever, vamos. Por qué? Porque as filloas solo son de As entroido. Claro, é que na no. miña casa tamén se fan no Nadal. Sí, pero é máis Ah, típico, bueno, e as orellas tamén, o sea, Pois as cuidado, orellas pa ti todas. E as rosquillas, eu... As rosquillas sí. Intento evitar moito doce, pero Sí, algo lle cae pero sempre. coñécelos todos, polo que sexa. Si, fixeche salgado e xa, bueno, e rosquillas, e bueno, non sei que.
Ben, seguimos aquí. Imos a facer 2 exercicios de quecemento, como fixemos ahora a marcha cara adiante e ahora abrindo e cerrando, vale? Uns 45 segundiños cada exercicio, imos quentando o corpiño, imos acabar e hoxe temos preparada unha clase de forza, vale? Últimas. Vale. Moi ben, e como vos decía, temos unha clase preparada de forza, o que necesitamos é unha esteira e halteres de man. Así que ide rápido a collelos que comezamos. É importante desfrutar das comidas sen esquecerse que o estómago ten un límite e non crece especialmente neses días. Claro, é que unha cosa é estar á mesa, cando se está á mesa, disfrútase na mesa, pero despois activarse, pulso activo, guardar o equilibrio e facer exercicio. Bueno, non opino así exactamente, porque se te apetece ir a adestrar, vas. Se non te apetece entrenas un día a semana ou dous, pois por un mes tampouco pasa nada. Moi ben, unha vez que xa estamos preparados, imos empezar co primeiro exercicio, que é o agachamento ruso, vale? Imos a coller un halter de man, imos estender os brazos, imos a separar os pés máis da anchura das cadeiras, as puntas dos pés miran cara fora, e o que vamos a facer 10 repeticións, levando o cuo cara atrás, e levamos o halter de man cara ao chan, vale? Baixamos co corpo recto, eso é, e imos baixando aí, os xeonllos non sobrepasan a punta dos pés, cuño cara atrás, apretamos glúteos a subir e embigo tamén cara adentro. Van 5, 6, 7, levo cu cara atrás, espalda recta, e última. Moi ben. Eu lembro que cando era pequena na miña casa era moi habitual facer as chulas. Bueno, son chulas... Na miña casa chamábanse chulas, que era o pan que se facía nas casas. Cando xa iba quedando un pouco duro, desmigábase, pasábase por leite, botábase un pouco de canela por riba. Eu iso lembro comelo con meus pais. Imos a coller ahora o haltere desta maneira e o que imos a facer ahora é un agachamento lateral. Entón, nesta posición, von cara ao lado, flexiono, volvo cara ao centro e cambio de lado, vale? Imos a empezar cara a dereita e imos a facer 10 a cada lado. Entonces collemos o halter de man e abro, flexionando, volvo cara ao centro. E cambio de lado, levando o cuño cara atrás, miramos que o xeonllo non sobrepase a punta dos pés, vale? Eso é. Facemos a forza no glúteo para subir. E soltando aire. Abrimos ben. 4. 5. Vixiamos ese xeonllo que non sobrepasa a punta dos pés, Controlando eso. Veña, quedan os 3 a cada lado. Ainda. Eu creo que nin Se non me fallan as matemáticas... Fallanche, Sí, seguro. fallan moitas veces. Última a cada lado. Próximo amigo invisible. Sempre facemos de menos, creo eu. Unha calculadora po Edi. E relaxamos, vale? Vou falar co Edi, e non son feches de estar adestrando aí con moito peso, nin moito cardio. Agachar co peso e con todo e non é dos que máis me gustan, non. Hai que ir pausado, que despois gomita os langostinos. Seguimos con exercicios de forza e ahora imos a facer o snatch que xa fixemos outro día, que é levar o halter de man cara ao chan, cu hacia atrás flexionando as pernas e levamos por riba da cabeza, vale? Imos A mí pareceme que o fixemos fai un rato. 10 con cada brazo. Veña, imos alá, comezamos co brazo dereito, levamos cara abaixo, estirado, flexiono pernas, cu cara atrás e elevo por riba da cabeza. Eso é. Veña. Imos intercambiando o halter de man. Eso, Baixamos ca espalda recta. Inclinando o corpo cara adiante. O cuño hacia atrás. Flexionando as pernas. Cantas dis que levamos? Esta é a sexta. No, Eu creo que sí, que embustero, levamos 8. No. Sí, levamos, Veña que despois deste vos levantar as bolsas da compra do súper. No, sí, imos a chegar a la cena Quédanos dúas con cada brazo. en aire. Sí, sí. E última. Vale, moi ben. Xa sabedes o que toca, non?
Marchar? Sí, marcha. Non, o que toca é coller aire e repetilo de novo, vale? Pero volvemos contarnos, É máis despacio, porque vamos rapidísimos. Cada un na Non súa casa fixemos o seu 10. ritmo. Nós marcamos aquí o ritmo, eles na súa casa o seu, Sí. vale? Non hai presa. Sí, nos Nachi vamos moi rápidos, porque o adestrador non estaba atento, porque eso hai no que facer aí con un pouquiño de técnica, tal, estos iban, carallo, voando. Veña, collemos, comezamos co brazo dereito, repetimos 10 repeticións, imos abaixo. Baixamos e arriba. Eso é. Soltando aire, cada vez que levo, apreto glúteos e levo en vivo cara adentro. Ui, estas risiñas aquí, que pasa? Que estás a facer? Guardar probas. Aí, estrelliña, aí, eso é. Canta Moi vamos, ben. según ti. Eu vou ao meu, Van 7 horas. Eso, hai que flexionar. moi ben. Hai que flexionar as pernas, levando o cu hacia atrás. Cu para atrás. Eso é. E última queda, Quédanos a última. Moi ben, sí, señor. Ahora sí, vale? Moi ben. Contei eu porque a primeira volta Edi fixo, non sei, polo menos 13 máis. Xa da segunda, puxeme a contar porque dixen a ver que pasa aquí. Eu sumo máis este carro, imos estar caladas, imos ir contando e a ver se é verdade que conta o Edi. E agora imos a traballar na esteira. Imos a traballar en cuadrupedia. Así que imos colocar. Imos a traballar igualmente co halter de man. E o que imos a facer é elevar o brazo, tal cual está, 10 veces, de acordo? Primeiro imos elevar o dereito cara adiante e despois o esquerdo cara adiante. Vale? 10 con cada unha. Collemos aire. Exhalo. Eso é. Que non sobrepase a altura do sombreiro. Espalda recta. Eso é. 7. 8. 9. E 10. Moi ben. Imos a cambiar de brazo. Que pasou, Anxo? Trillei os dedos. Ben, os xeonllos separados ancho das cadeiras, man debaixo dos sombreiros e imos ahora co outro brazo, collemos aire, soltamos arriba. Eso é. Sin sobrepasar a altura do ombreiro. Elevo o brazo semiflexionado. 9 e 10. Relaxamos atrás uns segundiños. Ímoslo repetir. Agora, non vamos a repetir cara adiante. O que imos a facer é lateral, de acordo? Agora vamos a volver a elevar co brazo dereito, pero lateral. Entón, volvemos a colocar. Agora, o halter de man, en vez de colocarlo nesta posición, imos a colocar así, vale? Entón, collemos aire e exhalo. Elevo ata a altura do ombreiro. 2. Eso é. 5. 7. Eso. 9. E 10. Caramba. Vai tirando, verdad? Sombreiros é un músculo pequeniño, con pouco peso xa notamos o traballiño. Ben, volvemos a colocarnos en posición e agora tócanos outro brazo, vale? Collemos aire, soltamos cara ao lado, eso é. Eu creo que xa non é tan pequeniño, É un músculo pequeno, pero xa está agrandando. Pouco a pouco aquí vai crecendo todo. Menos o meu cu vai crecendo todo. 9 e 10. Moi ben, relaxamos atrás. Eso é. E seguimos cos estiramentos. Non, porque ahora quédanos traballar as pernas, vale? Nesta mesma posición, ahora deixamos o halter de man ao lado.
E agora, para descansar un pouquiño o que ven sendo os pulsos, imos a colocar os antebrazos no chan, cóbados á altura dos ombreiros, xeonllos separados á anchura das cadeiras, e imos a facer a elevación da perna, pero flexionada, vale? Sempre flexionada, 10 con cada perna, pero sempre a mesma, vale? Comezamos ca dereita, collo aire, solto arriba. E a romper o teito. Eso é. Arriba e volvo a posición de inicio. 3, 4, cada vez que subo, levo o embigo cara adentro e activo o glúteo. 7, 8, 9 e 10. Ben, cambiamos de perna, mesmo traballiño, collemos aire, soltamos arriba. Eso é. 3. Eso. 7. 8. 9. E 10. Relaxamos atrás. Ben, só nos queda un exercicio. Imos a facer o mesmo, pero elevando cara ao lado, vale? Facemos 10 elevacións laterais ca dereita e 10 ca esquerda. Veña, que xa estamos a rematar. Agora imos a colocar os pulsos en vez dos cóbados no chan e imos a facer a elevación lateral, vale? Collemos aire e exhalamos, abrindo aí. Volvo cara ao centro e solto cara aos lados. Sempre ca mesma perna. Elevo o xeonllo ata a altura da cadeira, abrindo ben aí. Eso é. Moi ben. 8, 9 e última. E 10. Ben, cambiamos de perna e xa damos por concluída a clase, vale? O que ven sendo a parte principal. Collemos aire, soltamos. Quedarían os estiramentos. 2, 3, 4. Eso é, levando ben. 2 máis. E última. Moi ben, levamos o cuño hacia atrás. Relaxamos e xa pasamos estiramientos. Que é o momento preferido de Anxo, verdad? Sí, ahora casi que sí, ¿eh? Levamos xeonllo cara adiante. E aí estiramos a zona do glúteo. Xa me fixeches feliz, Anxo. Mira que dicir que este era o teu momento favorito. Home, ahora pa o ano apunto unha clase de baile e xa estaría. Ali te quero ver, Cambiamos de perna. Eso é. Acercamos o glúteo ao chan. Abrimos ben o peito. Perna atrás tirada. Que tal a clase? Ben, Ben, agora que acabou. Despaciño, ímonos a colocar de pé. Moi ben. Imos tirar os brazos. Imos ir cara a un lado. Bueno, polo menos estamos a baixar todo o que Imos cara a comemos, outro, sí, eso é verdad. non? E estamos compensando todos estes excesos navideños co exercicio, eso é bo. Nestas datas é normal coller un pouquiño de peso tamén. A veces tamén hai que darlle un gusto ao corpo, verdad? Levamos o brazo cara a nós. Pero bueno, se podemos levar unha dieta equilibrada, o sea, Eso é. Mais que non é todo compensar. coller todo aquí a papar como a tolos. Comemos, as cenas son máis copiosas, temos máis comidas familiares e demais, pero podemos compensalo con un poquinho de exercicio. Veña, tiramos atrás, xa para acabar. Aí estiramos os braciños. Perfecto. E damos por finalizado unha clase máis aquí en Pulso Activo. Moitísimas gracias por acompañarnos cada mañán. Recordade manter o corpo en movimento onde que sexa un pouquiño cada día. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. mantén. Vamos.